Bos días a todos e a todas. Hoxe vimos a debater e compartir opinións entre os dous equipos e chegar a unha conclusión. Para continuar... disculpadme un momento. Vale. Xa está. Como vedes, isto é unha realidade que pasa en todos os institutos, polo menos no meu, podes observar isto en todo momento. Co cal, a medida que sobre a que estamos a falar, prohibir os teléfonos móviles, considerámola totalmente necesaria. Para comezar co debate, gustaríanos definir a pregunta: débense prohibir os teléfonos móviles nos institutos? Nós, por institutos, entendemos aos alumnos, pero tamén ao profesorado, co cal deberíaselle prohibir a todos. Para comezar, antes de empezar a explicar os nosos argumentos, gustaríanos dicir o por que pensamos que se está dando este debate. Como sabedes, os teléfonos móviles, a prohibición dos teléfonos móviles, é un tema que está moi de moda actualmente e que nos afecta a todos, tanto adolescentes como maiores. Pero o que nos trae aquí é falar sobre a prohibición dos teléfonos nos institutos. O primeiro dos nosos argumentos é que os teléfonos móviles causan distracción nas aulas, xa que moitos rapaces, en vez de estar atendendo as explicacións, fechas de exames, están facendo outras cousas como xogar, chatear, ver vídeos. E isto, a súa vez, inflúe en baixo rendemento académico, porque non se enteran de certas cousas e comenzan a baixar os seus resultados, as súas notas, etc. O noso segundo argumento é que se prohibimos os teléfonos móviles axudaría a prever o ciberacoso. Este caso douse en Anaheim, unha escola que se atopa en Estados Unidos, na que uns rapaces estiveron no vestiario do ximnasio e estiveron sacando fotos aos rapaces e ás rapazas que se foron a cambiar. Nun primeiro momento subiron as fotos ás redes sociais, pero como os pais se foron a queixar ao colexio, deixaron as fotos nunha conta privada e algunhas incluso as chegaron a eliminar. Pero os pais foron a denunciar á policía e finalmente os rapaces tiveron unhas serias consecuencias, as fotos foron borradas, pero as víctimas tiveron ese dano que non se pudo reparar cun simple castigo. O outro exemplo que nos quedaría máis cercano, nunha escola en Extremadura, concretamente na localidade de Almendralejo, isto douse en 4 institutos á vez. Uns rapaces sacáronlle fotos a unhas alumnas e despois, cunha intelixencia artificial, fixeron que esas alumnas aparecesen nas fotos sen roupa. E difundíronas, xa sexa por WhatsApp e por outras redes sociais como Instagram, difundíronas e chegaron a outros 4 institutos. O noso terceiro argumento é que prohibindo os teléfonos móviles poderíamos promocionar a interacción social, porque non é raro ver a rapaces cos móviles en vez de estar falando entre sí, cando sempre estiveron falando entre sí sen ningún problema, e agora cada vez é algo que costa máis, co que nós opinamos que prohibindo os teléfonos móviles solucionaríamos este problema. Por último, o noso cuarto argumento é que os teléfonos móviles crean adición. Entón, o mellor sería comezar a prohibilos nos institutos, porque é a nosa realidade, é o que vivimos todos os días, e que é mellor que comezar por aí, para poder poñerlle freno ao problema que nos trae hoxe a este debate. Co cal, para concluir, nós somos os xenerais, eu son Damián, e hoxe imos falar eu, Iria, Antón e Ruth, e esperamos convencervos. Finalmente, antes de marchar, vouvos volver a dicir os nosos argumentos para que queden claros, que os teléfonos móviles causan distracción e a súa vez influen un baixo rendemento. O segundo argumento é que se os prohibimos, prohibiríamos o ciberacoso. O terceiro é que promocionaríamos a interacción social con esta prohibición. E o cuarto, pero non menos importante, que acabaríamos coa adición aos teléfonos móviles. Moitas grazas.
cando queras. Xurado, contrincantes, compañeiros, hoxe terei que retrasar esta argumentación inicial. Por que? Porque debía cortar os meus papéis e non o fixen. Vou facelo agora. Corteime. E por iso deberíamos prohibir as tesoiras en todos os institutos. Ten iso sentido? Non ten sentido. É ridículo. Igual de ridículo que prohibir os teléfonos móviles nos institutos. Bos días, son Gal González e xunto ao meu equipo mostrámonos rotundamente en contra ante a pregunta formulada: débense prohibir os teléfonos móviles nos institutos? Para sustentar a nosa tese, educamos, non prohibimos, baseámonos en 3 firmes argumentos. Un primeiro argumento que se refire ás leis, é dicir, un argumento legal. Un segundo argumento referente á imposibilidade da prohibición. E un terceiro argumento baseado nunha autoridade moi prestixiosa. Segundo isto, demostraremos que non podemos prohibir, debemos educar. Para comezar con o noso argumentatio, declaramos que non podemos prohibir os teléfonos móviles porque son necesarios na escola como unha ferramenta para a vida. O teléfono móvil pode ser un obxecto poderosísimo para todos nós. O temos sempre no noso peto, nos acompaña nas boas e nas malas, e por iso todo recae na educación. A culpa non é do instrumento, a culpa é do uso que nos lle damos. Ensinar as persoas a ter algo tan útil como arrepiante no seu peto en todas as instancias da súa vida debe ser un dos principais obxectivos da nosa educación secundaria. Segundo o Boletín Oficial do Estado, o BOE, o Real Decreto 217,2022 do 29 de marzo deste mismo ano, polo cal se establece a ordenación das finalidades da educación secundaria, un dos principais obxectivos que debe tener a nosa educación é que sexamos educados no teléfono móvil. Por que? Porque debemos ser educados para a inserción ao noso mundo universitario, laboral, en especial o desempeño da nosa vida cotiá como cidadás. E para desempeñarnos ben na nosa vida cotiá como cidadás, debemos saber empregar ben o teléfono móvil, sabendo as cousas boas e as neglixencias que podemos cometer con elas. Ou ben senón, cal é a súa idea prohibir os teléfonos móviles nas escolas como se non existiran e que cheguemos aos 18 anos e que xa non haya ningún profesor na rúa, que non haya ningún profesor, por exemplo, no noso traballo? Queren que todo se solventa con prohibir, prohibir e prohibir? Acaso ten eso algún sentido? Non todo se remite a distracción ou acoso que podamos xerar, porque a un neno de 15 anos que non lle moderas o seu uso, senón que o prohibes totalmente, ese neno chegará algún día con sorte aos 18 e atoparase con que no traballo xa non hai un profesor, con que na rúa pode facer o que queira e que aunque non sabe operar de forma óptima con el. Creo que quedou claro o punto que quería chegar, e en vez de prohibir, nos abogamos por limitar de forma moderada o seu emprego e educamos os xoves a usalo. E por todo isto declaramos que é necesario educar, non prohibir. En segundo lugar, volvendo ás innumerables vantaxes que pode aportar o teléfono móvil pode ser unha arma moi útil, e cando prohibimos perdemos todas esas vantaxes. De acordo a Daniel Salinas, unha autoridade moi prestixiosa, un sociólogo e politólogo, debemos aportar unha educación aos nosos nenos segundo o teléfono móvil como unha ferramenta vital, en vez de prohibir para xerar un uso compulsivo nas nosas casas. En terceiro lugar, e a principal razón pola que non prohibimos en ningún caso, simplemente porque é imposible. Non ten sentido, non se pode prohibir. Por que? Porque cal é a súa proposta? Prohibir os teléfonos móviles e que, por algunha razón, todos nós cheguemos ao instituto e o deixemos de usar. Porque sí, porque eu chegue e porque unha emenda mo diga o vai a deixar de usar. Non hai ninguna forma na que se poda limitar. É imposible, non podemos poñer un muro nun océano e pretender que a auga non pase. Non podemos poñer as portas ao campo. O móvil é unha realidade coa que convivimos nesta era digital. É unha evolución. Temos unha ferramenta que é do tamaño dun bote de colonia e que sempre está con nós e que ten máis capacidade e é máis intelixente que calquera humano que vivira no planeta nos últimos 200.000 anos. Entón, non podemos prohibir. É imposible. De acordo á ministra de Educación, Pilar Alegría, non debemos poñerlle portas ao campo senón abogar por unha educación decente e que non se base na prohibición. En conclusión, a prohibición non leva a ningún lado. O teléfono móvil é unha ferramenta coa que convivimos, coa que conviviremos e coa que debemos convivir por pura necesidade. Para isto, para sustentar a nosa tese, educamos, non prohibimos, baseámonos en 3 argumentos: o legal, o de imposibilidade e
a autoridade Daniel Salinas. Moitas grazas. Veño a defender a postura totalmente a favor da prohibición dos móviles nos institutos. Primeiro vou decir os argumentos que deu o equipo contrario. Dixeron que é unha ferramenta para a vida, de traballo para os institutos, ao que eu contesto con o noso primeiro argumento, que é que desconcentran ao alumnado, debido á necesidade que teñen de mirar o móvil a cada rato, chatear e darlle moitas veces un mal uso, provocando problemas e danos a terceiras persoas. Fotos indebidas en permiso subidas logo á rede, insultos e acoso que dan paso a ciberbullying. Moitos psicólogos afirman a culpa que teñen estes dispositivos do baixo rendimento e malos resultados dos alumnos nos últimos anos e creen necesario prohibilos de inmediato. Tamén din que están a favor de non prohibir, sino educar. Eu contesto, nos contestamos, que sí, que está moi ben educar, pero que moitas veces non chega, xa que non hai profesores suficientes para controlar o que fai cada alumno a cada momento e moitos úsano para darlle un uso indebido. O noso segundo argumento é a prevención do ciberacoso, que, como acabo de explicar xa no argumento anterior, moitos alumnos, en vez de usar o móvil como unha ferramenta de traballo ou un apoio de traballo, danlle un mal uso, prohibir o alcohol, porque cando chegáramos aos 18 non sabríamos beber ni moderar o que debemos beber e como debemos controlar. Contrincantes, cuidado, compañeiros, sentindo moito, vou ter que tomar un inciso para poder grampar uns papéis. Grampeime. E por iso acción deberíamos prohibir as grampadoras nos institutos. Soa un pouco ridículo, non si? Pois igual, de igual maneira, non deberíamos prohibir os teléfonos móviles. Moi boa tarde, son Simón Collantes e xunto ao meu equipo posicionámonos totalmente en contra ante a pregunta formulada. Débense prohibir os teléfonos móviles nos institutos? A que respondemos totalmente non. Debemos educar, non prohibir. No voso exordio, o argumentador inicial tuvo a mala sorte de que alguén o interrompeu chamando por teléfono. Bueno, pois a prohibición solucionaría algo? Non. Non me evidenciastedes nada de que unha prohibición faría que non se seguise cometendo. Sí? A ver, se estuveran prohibidos os teléfonos móviles, esa chamada nunca se hubiera producido porque non tería acceso ao teléfono. Pero, non ten sentido. Esa chamada, como a solucionamos? Cunha educación. Nos educando vamos facer que o alumno non teña tentación de coller o teléfono móvil. Vos decides que débese prohibir o teléfono ao alumnado e ao profesorado. Equipo contrincante, sodes uns asasinos. Acabades de matar a uns rapaces. Varios nenos, tendo o móvil, chamaron a emerxencias pedindo auxilio durante un tiroteo na escola de Texas. Outra máis, unha chamada a policía evita un tiroteo masivo en Virginia. Por favor, os teléfonos son necesarios. Non podo ler. Perdón. Se un profesor non ten o teléfono móvil e un alumno tampouco, que pasa? Non habría solución. No voso primeiro argumento, decíades que o teléfono móvil fomenta as distraccións e un baixo rendemento, cousa que non me evidenciástedes. Por favor, evidencias. Eu si que a teño. A AEP, a Asociación Española de Pediatría, porque estamos a tratar un tema de nenos, neste comunicado, na súa segunda cláusula, di: os estudos científicos non demostraron que as prohibicións indiscriminadas no uso de dispositivos móviles supoñan un beneficio para a saúde dos nenos e adolescentes. A prohibición non mellora nada, só queren evitar unha mellora dos alumnos. No seu segundo argumento, decíades que axudaría a prever o acoso.
Pero é que, señores, prohibindo o teléfono móvil só faríades que a xente seguise acosando de outra maneira e buscando vida para facer ese mal á xente, ese mal que debe ser combatido. E como debe ser combatido? Con educación, educación e máis educación. Tamén repito, non me distedes ninguna evidencia ni ningún estudo que poida tomarme en serio o vos argumento. Falabades tamén dun caso en Almendralejo que uns rapaces sacaban fotos e empregaban a inteligencia artificial para quitarlle a roupa a esa xente que estaba nas fotos e difundilas por aí. Moi ben, non é a pregunta do debate. Nós estádevos indo polo uso que se lle dá ao móvil. E o uso, vos non o queredes correxir, nós sí que o queremos correxir. Correxímolo como? Con educamos, non prohibimos. Moitas grazas. ¿Me escuchas? Lo de la tesis de la siguiente. Boas, eu son Antón e co meu grupo os generais que son Iria, Damián e Ruth estamos, situámonos totalmente a favor da prohibición dos teléfonos móviles nos institutos. O primeiro que me gustaría falar é sobre a súa refutación, xa que dixo algo que, a noso equipo estamos totalmente en contra. Xa que dixo que educando poderíase parar de, saber usar ben os teléfonos móviles. Entón, formulolles unha pregunta. Se non se pode educar para que non se fagan tiroteos, podes educar para non usar os móviles? Bueno, eu creo que non. Sigo. Gustaríame falar de dúas evidencias a que dixeron que non tíamos ninguna evidencia. A primeira evidencia é unha enquisa de GESOB que formulan unha pregunta. Estarías de acordo con que se proíba o teléfono móvil nas aulas na etapa de educación obligatoria? Bueno, pois esa enquisa foi en toda España e hubo un 85,8% que está a acordo e un 11% que está a desacordo. E tamén hai un 3,3% que non saberían decir. Tamén gustaríame falar sobre unha noticia da Asociación Española de Pediatría. Tamén falaron eles da pediatría, pois aí é onde se ve unha evidencia en contra. Nesta evidencia din: os pediatras alertan de que o mal uso dos móviles tamén afecta no neurodesarrollo e a aprendizaxe. Dígame. Perdona, que ten que ver o que opina a xente co que realmente se debería facer nos institutos? Pois, se todas as persoas, realmente tanto persoas formadas como outro tipo de persoas opinan sobre iso, eu creo que sí que ten bastante importancia. Seguimos. Entón, ahora gustaríame nombrar os meus 4 argumentos que serían que causan distracción, xa que nos institutos o primeiro que ves, polo menos no noso instituto, é que cando se proíbe é usalos a escondidas dos profesores. Lazo tamén co meu segundo argumento, que influen un baixo rendemento académico, xa que, por lo menos, desde que se prohibiu os teléfonos móviles, as notas por unha estadística foron en baixo. O meu tercer argumento sería prever o ciberacoso, xa que sí, o acoso sí que se leva pasando desde fai miles de anos, pero o ciberacoso fai que se expanda e que inflúa máis no día a día da tecnoloxía de hoxe. E o meu último argumento sería a promoción da interacción social, xa que
todos os días, polo menos no noso instituto, cando sales, o primeiro que ves, tanto nos corredoiros como na salida, son a miles de alumnos salindo cos teléfonos móviles pegados ás pantallas. Eu creo que se prohibiran, seguramente saldrían falando sen utilizar eses teléfonos móviles nos institutos. Moitas grazas. Vale, tesis lo primeiro de todo. Di, moi ben. Ahora hay que escuchar. No te pases, son terminados. Sí, por eso quería que miraran. Es que no puedo ahora. Cuando van después de esto, van a venir entre sus amigas y vamos. Moi boas de novo, son Simón Collantes, encargareime desta segunda quenda de refutación do equipo en contra. Pareceme moi ben os vosos argumentos, aínda que de momento refuteinos todos, pero quero puntualizarlles unha cousa. Non sei a vosa tes, entonces non podo rebatir casi nada. Por favor, se me podedes facilitar a tese, agradeceríavolo. Contrincantes, están vostedes a xogar con liberdades fundamentais. Pretenden impor unha prohibición que desacreditaría totalmente aos pais, que son os verdadeiros educadores e autoridades dos rapaces. Isto é dito no artigo 26.3 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que di: os pais terán o dereito preferente a escoller o tipo de educación que deberá dárselle aos seus fillos. E por que digo isto? As AMPAs galegas rechazan a prohibición dos móviles e os centros se abogan pola formación. Que quere dicir? Apoian a nosa tese. Unha prohibición non serve de nada se non hai unha educación. O presidente da Confederación Galega da AMPA de Centros Públicos, CONFAPA, Rogelio Carballo, cree que se a prohibición se aproba finalmente será un fracaso colectivo. Un fracaso, señores, un fracaso. Pero bueno, vexo que todavía seguen enteimados que a prohibición é a solución. Vamos preguntarlle á máxima autoridade de educación neste país. E si, estou a referir á ministra de Educación, Pilar Alegría, que descarta prohibir os móviles aos estudantes e de forma irónica di que sería como poñer portas ao campo. Que quere dicir? Que é algo totalmente que non ten sentido. Vou falar dun comunicado da UNESCO que señala que os dispositivos electrónicos intelixentes, os móviles, poden mellorar de certas formas de aprendizaxe en contextos concretos. Decían vostedes nun dos vosos argumentos que hai psicólogos, profesores, pediatras que están a favor da prohibición. Pois ben, non é así. Prohibir o móvil non é a solución, sería mellor facer un uso adecuado. Por favor, quero que me evidencien que a prohibición soa é o que de verdade necesitarían o alumnado e non, como nos decimos ben, unha educación para que si sepan facer uso do aparello electrónico. Dígame. Como te dixeches, nos basábamos na opinión de pediatras e demais especialistas. E vos na opinión de quen vos basades nese último argumento? Pois no mesmo que vos, profesores e psicólogos. Enseñeivos a... Bueno, se queredes podedes collela. Ademais, tamén, a máxima autoridade, salvo lo repetín, a máxima autoridade de educación neste país, a ministra Pilar Alegría. Despois, decían vostedes, na primeira refutación da señora Vilela, que comparaba de forma graciosa, irónica, co alcohol. Pois ben, cando a xente cumple os 18 non sabe beber. A prohibición non serve de nada. Sí, claro que hai que... Non serve de nada. Por qué? Porque non se educa. A xente cando cumple os 18 non ten autocontrol. E ademais, respóndolle por cordialidade, pero non é a pregunta do debate, o alcohol. Ademais, enséñame unha gráfica do tempo medio que usa unha persoa móvil. Primeiro,
O tema deste debate son os adolescentes, non a xente en xeral. E despois, por favor, evidénciame que o uso ten que ser negativo. O uso non ten por que ser negativo, pode ser positivo. Moitísimas grazas ao xurado e ao equipo contrincante. Boas tardes, son Antía Lois e antes de nada gustaríame dar as grazas a todos por estar aquí e por ofrecernos esta oportunidade. Nesta quenda de conclusión quero reafirmar a nosa resposta ante a pregunta formulada: débense prohibir os teléfonos móviles nos institutos? A cal é un rotundo non. A continuación sintetizarei brevemente o transcurso deste debate, no cal o meu equipo defendeu a nosa tese: nos educamos, non prohibimos. Ben, vos comezabades expoñendo o voso exordio baseado na distracción, o cal quedou totalmente invalidado polo noso equipo, xa que nós precisamente propoñemos educar os alumnos para que non acontezan esas distraccións. Ademais, vos presentastes os vosos 4 argumentos a favor, por certos, en unha tese que sustenten. O baseado na distracción quedou totalmente refutado polo meu compañeiro Simón, xa que, como el ben dixo, coa educación que nos propoñemos e que vos queredes prohibir, os alumnos non terán a tentación de coller o teléfono móvil en clase. O voso segundo argumento, baseado no ciberacoso, quedou destruído pola nosa propia tese, xa que nos propoñemos educar para que non se produzan eses casos de acoso. O argumento baseado na interacción social tamén foi cancelado polo meu compañeiro, xa que coa educación que propoñemos ensinamos que non se debe depender do móvil, que non é unha ferramenta totalmente imprescindible. E finalmente, co voso cuarto argumento baseado na adicción tamén foi refutado polo noso refutador, xa que, como el ben dixo, con unha pregunta moi ben plantexada, que ten que ver a subida do uso dos móviles coa súa prohibición? Ben, en canto ás preguntas, o meu equipo respondeu de forma clara e precisa a todas elas, reafirmando que a nosa postura é a correcta. Por exemplo, vos preguntastes ao noso refutador en que vos baseades nos vosos argumentos, que evidencias temos, e como el ben respondeu, ao igual que vos, tamén temos evidencias de especialistas, psicólogos e xente que sabe moito deste tema. Para rematar, recapitulemos os 3 argumentos expostos polo meu compañeiro Gael. No primeiro deles, baseada na finalidade do instituto segundo a lei, defendemos que a principal labor dos institutos é preparar os alumnos para a vida fora da escola, como di o BOE. O segundo argumento defendeu que o teléfono móvil pode resultar unha ferramenta moi útil no ámbito da aprendizaxe, como así di o sociólogo Daniel Salinas. E finalmente, o meu compañeiro Gael afirmou co noso terceiro argumento que non se deben prohibir os teléfonos móviles simplemente porque é imposible. Sería como poñer portas ao campo, como ben dixo a ministra de Educación, Pilar Alegría. Señoras e señores, todos nos temos cortado coas tesoiras algunha vez na escola, pero a que ninguén as tira ao lixo cando corre. Non podemos privar os xoves dunha ferramenta tan útil, senón que temos que educarlles para que o incidente non se repita. Por iso, repito, nos educamos, non prohibimos. Moitas grazas. Se me oye? Escoitaseme? Vos, eu son Ruth Ruth, espera, dame un segundo. Vale, eu son Ruth, parte do equipo dos Xenerais e seguimos estando completamente a favor da prohibición dos teléfonos móviles. Xa escoitaron os argumentos que nos tiñamos para ofrecer e tamén os que eles tiñan para ofrecer. E por máis vos que puideran ser os argumentos do equipo contrario, non bastan para cambiar a nosa postura. Porque primeiramente eles dixeron que non tiñamos tese. E se non saben a nosa tese, probablemente non prestaron atención aos nosos argumentos. Porque a nosa tese é que se poñemos nunha balanza as cousas positivas e as cousas negativas dos móviles, as cousas negativas pesan moito máis que as cousas positivas. Porque si, decides que podemos educar no bo uso dos teléfonos móviles, pero querer é unha cousa e poder é outra cousa distinta. Porque os alumnos simplemente non teñen suficiente responsabilidade para o uso dos móviles no ámbito educativo, por máis que insistades en que sí. E simplemente hai mellores recursos tecnolóxicos no instituto como os ordenadores, e tamén podemos educar por charlas. Os teléfonos móviles non son obligatorios. Quen garante que o ciberbullying e as adiccións nunca van chegar despois da educación? Ninguén exactamente.
Exactamente. Os problemas de illamento, adicción, ciberbullying e os demais seguen estando aí, porque os móviles son como unha droga, entran no teu corpo lentamente, pero de forma firme, para cando xa te queres dar conta, xa están dentro de ti, e non hai outra forma que de eliminalos que con axuda. Pouco podes facer ti, por ti só. Vostedes saben ben, coñecen a figura de Hobbes. Él dicía que o ser humano era malo por naturaleza. Nós sabemos que iso non é certo. Pero se deixamos que a adicción e o ciberbullying sigan aí sen ningunha outra forma de paralos, imos volver a esa antiga mentalidade, imos demostrar que el tiña razón. É iso o que queren? Doulle moitas grazas ao xurado e aos equipos por haber escoitado. Eu son Ruth do equipo de Xenerais e esta foi a miña conclusión totalmente a favor da prohibición dos teléfonos móviles.